Boiro contará estes días con espectáculos teatrais e contacontos, no marco do outono cultural, co que o Concello pretende unificar todas as actividades que van a realizar ata novembro nos distintos centros do municipio, combinando as actividades que se impulsan dende o Concello coas que se van pechando con outras entidades. Mañá venres 27 de setembro o Concello de Boiro acolle a representación teatral de Baobab Teatro. Puño Puñete desenvolverase ás 8 na Biblioteca Municipal. Trátase dun espectáculo de música en directo, cancións, contos e tradición oral pensado para nenos e nenas de 1 a 7 anos. O sábado, día 28, contacontos de Raquel Queizás na Biblioteca Municipal de Boiro. Somos iguais, contos pola igualdade. Unha actividade pertencente ao programa Ler Conta Moito, pensado para nenos e nenas de 3 a 12 anos. Comeza ás 12. E tamén o sábado, neste caso ás 6 da tarde, terceiro encontro tradicional San Roque no campo de San Roque en Cespón. Este terceiro encontro tradicional de San Roque comezará ás 6 cun seranciño, continuará co serán tradicional e ás 7 e rematará cun concerto de chansugueiras ás 9. Rematamos neste primeiro bloque informativo, damos paso aos deportes. Pasen boa noite.